da nosa unidade a Península Ibérica nos séculos 8 a 13, a Idade Media na Península Ibérica, e hoxe imos a traballar as causas da invasión da Península Ibérica e da creación e xurdimento do Al-Ándalus. Por lo tanto, empezamos neste caso pois traballando esta breve sesión, neste caso comentando pois aquí temos o mapa da exploracións iniciais e logo da expansión a través das vías romanas de Tarik e Muza, que foron os protagonistas desta rápida conquista, pero para iso se tiveron que dar na península unhas circunstancias moi concretas que facilitaran este proceso. O primeiro que vamos a facer é escoitar dúas das primeiras causas a través de romances viejos, é dicir, de composicións líricas que nos falan precisamente desta situación, deste contexto. O primeiro nos fala da venganza do conde Julián debido á humillación que sufriu pola deshonra a que o rei Rodrigo, rei dos visigodos, somete a súa filla. Por outro lado, temos tamén a derrota da batalla de Guadalete, que foi, digamos que, o motivo militar fundamental que facilitou a conquista da Península Ibérica, na que o propio rei Don Rodrigo caeu en batalla. La deshonra a Don Julián. Los vientos eran contrarios, la luna estaba crecida, los peces daban gemidos por el mal tiempo que hacía, cuando el rey Don Rodrigo junto a ella dormía, dentro de una rica tienda de oro bien guarnecida. 300 cuerdas de plata a tienda sostenían, dentro de doncellas vestidas a maravilla. 50 están tañendo con muy extraña armonía, a 50 están cantando cruce. La derrota de Guadalete. Las huestes de Don Rodrigo desmayaban y huían cuando en la taba batalla sus enemigos vencían. Rodrigo deja sus tiendas y de leal se salía. Solo va el desventurado, que no lleva compañía. El caballo de cansado ya mudar no se podía. Camina por donde quiere, que no le estorba. El rey Por lo tanto, as causas de invasión son fundamentalmente 5. Por un lado, a crise interna do reino visigodo de Toledo, neste caso provocada polo enfrontamento entre os poderes que constituían este reino, fundamentalmente provocado pola situación dada pola chegada ao trono do rei Rodrigo. Os vitizanos son os descendentes do rei Vitiza, que a súa morte provocou pois esta situación de crise interna. O rei Rodrigo ocupou o trono do reino visigodo de Toledo e, por lo tanto, os vitizanos opuxéronse a él pensando que o candidato a ocupar o trono seríamos descendentes do rei Vitiza e, por lo tanto, piden a xentes do norte de África que lles axuden no seu proxecto de derrocar o rei Rodrigo. Por outro lado, a Península Ibérica é coñecida na Idade Media, xa dentro do mundo antigo, polas riquezas e recursos naturais, por lo tanto tamén era un aliciente para, digamos que, aspirantes a ocupar o poder neste territorio. A derrota visigoda na batalla de Guadalete foi fundamental porque o rei Rodrigo cae en gracia e morre nesta batalla, por lo tanto, eso crea un vacío, un valeiro de poder, e iso facilita tamén as cousas de cara á expansión. E finalmente o propio Islam, e o Corán que falan da expansión do Islam, que falan da expansión da fe en Alá. Por lo tanto, é outra motivación. Aquí neste mapa vemos como ademais aproveitan as vías romanas, as antigas vías romanas, o que permite e facilita a rápida comunicación entre os territorios, o rápido transporte das forzas e, bueno, pues facilita un pouco ese proceso de conquista. Especialmente curioso é que nos fixemos en que área, tanto no oeste como na zona norte, fundamentalmente non, digamos que, desplazan o grosso das súas forzas. Iso nos permite entender un pouco tamén cal vai a ser a dinámica da configuración dos poderes de resistencia ao que vai a ser o Al-Ándalus. Se nos fixamos aquí, vemos as vías romanas en Europa. Fixadevos as vías romanas, aquí temos o mapa que se pode ver. Se vos fixades, salvo esta gran vía que vai unir a famosa perloca marítima en Galicia, pois prácticamente toda a meseta, todo o interior del sur a norte se podía percorrer polas vías romanas, polas principais vías romanas, vía da Plata, vía Augusta, e polo tanto, eso facilitou ese paso das tropas musulmanas cos reforzos dos vitizanos, evidentemente, de aí ese cuestionamento, ¿vale? Porque esta área se van a situar como áreas de resistencia, entre outras cousas. Unha, porque probablemente non había ese interés. Dúas, porque non se pensar que se os vitizanos foron que impediron a axuda
as xentes do norte de África están asentados no seu poder nesta área, pois lógicamente poden establecer determinados pactos que permitirán, digamos, que manter o espacio como un espacio de poder. Con todo, e a pesar de que o proceso de reconquista, o mito de reconquista comeza en Asturias, bueno, vemos que o propio Gijón, a cidade de Gijón, foi conquistada e estivo baixo o control, neste caso, musulmán. Por tanto, bueno, hai moitas dúdas abertas sobre a interpretación do que todo este proceso a propósito da conquista e consolidación do Al-Ándalus na Península Ibérica. O que si temos claro, e vamos a ver na seguinte sesión, é que esa conquista que vai a dar lugar é a consolidación dun mapa na que ao sur do Douro e ao sur do río Ebro se vai a consolidar un poder de dominio musulmán, o Al-Ándalus, e ao norte un poder de dominio cristián, con unhas áreas occidentais que van a ter un percorrido particular, unha área central baseada no poder de Navarra ou Pamplona, e unha área oriental fundamentalmente na que vamos a falar do poder de Aragón e de Cataluña, fundamentalmente como poderes que van a configurar a coroa de Aragón, a coroa catalana-aragonesa, e os poderes que van a configurar a coroa coincidida como coroa de Castela. Se ven, Castela inicia el proceso como un territorio fronteirizo entre os territorios do noroeste, León, Asturias, Galicia, e Navarra ou Pamplona. Ben, pois isto é todo, deixámoslo aquí, e na seguinte sesión imos xa case etapas da Península Ibérica nos séculos 8 a 13. Vémonos na seguinte sesión. Chao.